E agora sí, chegou o día. Chegou. Xa vimos fotos por aí, xa o temos tamén nos na nosa web e nas túas redes sociais. Está xa rulando por aí este escaparate de Caroline Kiss, pero hoxe chegou o momento de presentalo como se merece, nas nosas redes tamén. Carolina, imos amosalo, a ver que fermosura. Moi ben. Fixeches aí temos por os aquí. nosos elfos. Eu sempre lle digo aos nenos que temos aí os elfos que están controlando a calle toda. Están vixiando. Están vixiando, entonces, pois... Este quedou sin gorriño. Este perdeu o gorriño, xa debe estar acalorado, porque xa quedou sin gorro. Noraboa, antes de nada, quedouche un escaparate de novo fantástico para este Nadal 2025. Gustanos darlle aí colorido a callulla. Está repletiño, a xente di, non sei que está repleto de Nadal o escaparate de Caroline Kiss. En que vos inspirastedes, en que... Bueno, este ano pensamos un poquinho, bueno, a mí gustaba o tema do jengibre, dos muñequiños de jengibre, fixámoslle aquí algún carameliño, puxámoslle tamén unhas piruletas, bueno, darlle sempre un toque máis aos bastóns, tamén un poquinho eso, no tema de jengibre, caramelos, a min, bueno, gustábame este ano darlle así outro toque distinto. E despois eso, os nosos queridos elfos, que lle temos moito cariño sempre. É que tes moitísimos máis que o ano pasado, pode ser? Bueno, algo máis pode haber. Eu vexo moitísimos e sempre nos encanta verlos. E sempre darlle as gracias aos veciños e veciñas que sempre respetan moi ben o do escaparate, que son moito de valorar tamén. A xente sempre nos di, bueno, pouco che vai durar. Pois o ano pasado mantúvose e eu teño fe de que este ano tamén se manteña, claro que sí. Eu son unha delas que che dixen entre o mal tempo, que veñen días de moito vento e demais e choiva, e bueno, e que son tan fermosiños, pois non sei eu, pois non, aí están e grazas a toda a xente. E danos alegría sempre poderlle que os nenos se emocionen cando veñen aquí, ai, mira os elfos, mira isto, mira, encántanos, a verdade é que sí, este año añadimoslle un trenecillo, tamén para darlle así outro toque, que os nenos, bueno, eu sempre penso nos cativos, que sempre me gustaron moito. Eles que caras poñen cando veñen por aquí, que caras che poñen, que che din, a ver. Empezan aí a falar, a veces tocan aí no cristal, despois a emoción que falan sempre, papá, mira, mamá, mira aquí, mira que un elfo, mira, sabes, esa emoción, eso é o máis fermoso sempre do Nadal. Pois aquí o tedes para que veñades e o vexades en persoa, que gaña moitísimo máis que agora nun vídeo. Carolina, sabemos que dentro tamén hai novidades. Tamén hai novidades. Imos para lá? Vamos velas, veña. E o interior da tenda de Caroline Kiss loce así de fermoso, que unha cousa é amosalo nun vídeo, xa sabedes, e outra vir e, bueno, disfrutar desta maravilla en persoa. Carolina, isto, bueno, quedouche fantástico, igual que o escaparate. Noraboa outra vez. Moitas grazas, darlle as gracias tamén a Javier de la Iglesia, máis a Eva, que é a que tamén me fai aquí a decoración, entón, pois, grazas aos dous tamén. Os artífices desa maravilla que nos traslada a maxia do Nadal a Caroline Kiss. Vémoste con algo na man moi interesante que nos atopamos aquí nada máis entrar. Temos, como todos os anos, de sempre, temos as cartiñas de Papá Noel e dos Reis Magos. Así que, bueno, a de Papá Noel que é a primeira, que xa levaron, que temos a de Reis tamén, que temos o buzón, para poder poñela e levala ás súas majestades e ao señor Papá Noel, que chegará seguro ao seu destino, para que xa aí elixan se comportaron perfectamente, traer unha chea de agasallos. E vémoste por aquí tamén con algo moi interesante. Sí, bueno, eso, xa aproveitamos para enseñar os xerseis de Chico que dixamos que estaban pendientes de chegar e que chegaron, e as cestiñas personalizadas, eso, que a xente que queira, pois pode selle poñer o que queira. Xa temos falado máis vídeos, e nada, sempre mellor con tempo, pois irá a cousa con máis detalle, que sempre llevamos poñer ora estas muñequiñas que a miña querida Laura fixo aí personalizadas 100% para a tenda. Era o que che iba a decir, que estaba eu prestando aí super atención a ese traballo tan ben feito por Laura tamén. Non quededes en as cestas e encargade a Xaxa, que despois o tempo pasa voando e levan o seu tempo na elaboración. Hai que ver máis cousas, Carolina. Vamos, veña. Dixemos que este ano te inspiraches nas galletiñas dese xenxibre e aquí as temos tamén que se poden mercar. Tamén se poden mercar, eses muñequiños que temos aí están á venta e teñen unidades limitadas, xa falta algún, así que o que lle guste moito que non perda a ocasión. Sí, que non quede sen el porque, bueno, vai a voar tamén, como a todos son cousas fermosas. Comentar que, bueno, non vamos a enseñar hoxe, xo enseñamos no vídeo pasado de Isabel Mora, que poden entrar na página web, está ali o de Navidad,
e poden ver as opcións que hai por detalliños de braga, calzoncillo, calcetins para Navidad. E despois, bueno, o que me estaba apresurando, o xa, porque... O que falamos, Carmen, sempre o detalle que nos gusta moito ter en Caroline na Navidad. Cada paquete pode ser distinto. Temos con laciño de xenxibre, sempre ao mellor poñemos unha chocolatina, xa ves, con lacita, bueno, este ano teño así uns marcapáxinas para que os nenos coloren, algún detalliño tamén de xenxibre para que os nenos tamén coloren, que eu sei que o tema da lápiz e colores se suele gustar moito. Non podían faltar, ademais, o xenxibre, sempre moi coidada. Sempre con un detalliño que nos gusta moito, sempre polos cativos. E, bueno, comentar que como ano pasado que temos as tarxetas agasallos, bueno, aquí podelas ver mellor, as de Reis e a de Navidad, a de Papá Noel, que ven aí aquí co seu elfo. Podeselle meter o importe que deseen, non hai un importe mínimo ni máximo, o que desexen non caducan e poden ir canxando cando o queiran. Falando de canxeos, xa está, que se poden facer os cambios tamén ata... Sí, pois sí, hasta o 12 de xaneiro xa está preparado para que a xente poida comprar tanto en Nadal como en Reis para cambiar o 12 de xaneiro. Dúas cousiñas moi importantes antes de marcharnos, segue a promo, ata o día 17. Segue o da foto do tique para o da COI. Bueno, subirei tamén ás redes o tema dos horarios de Nadal, que xa temos aí para... Se che parece, poñémolo agora ao remate do vídeo tamén, para que o poñan en pause e o teñan aí tamén por si acaso. Carolina, tantas cousas de Nadal que o mellor é que veñan como sempre. E, por certo, aínda que nos imos a ver, o que vos digo a todos ao longo deste mes con algunha cousiña moi especial, desexarlle tamén a todo o mundo felices festas, aínda que faremos outro vídeo tamén exclusivo contigo antes de rematar o mes. Pero veña, vamos ir felicitando xa as festas que pasen boas festas e que aproveiten e que merquen sempre no pequeno comercio, que aquí estamos. Gracias, Carolina. Gracias a ti, chao.